Armadores del cerco reclaman ao Goberno central control no reparto da anchoa e nos movementos dos pesqueiros para evitar picarescas. Este 2025 foi un ano complicado para a parte da flota de cerco da comarca de Galicia. Este exercicio producironse cambios no reparto de cotas da costeira da anchoa no Cantábrico Noroeste. O Goberno central deu luz verde ás novas medidas de xestión propostas por o PES Cantábrico, que en principio só se aplicaban para esta campaña. Sen embargo, hai armadores que sosteñen que este reparto non é de fiar e afirman que o Executivo Central só contou mentiras. Dicindo que non, era que sí. Se dixera que de sí, era que non. E díxose que isto que era un reparto provisional para este ano, a ver como salía todo, e que para o ano se volvería a tratar o tema para poñelo en condicións. Bueno, pois espero que isto que o fajan, porque ahora mismo xa hai uns barcos que se queren pasar de listos. Por exemplo, eu estaba en Cerqueiros Galegos, pero boteime fora porque discutín con eles e me marchei para as cofradías, porque me deixaron sin nada. Ao ir para a cofradía podo pescar, non teño peixe en propiedade, pero teño peixes para poder pescar. E agora afirma os pesqueiros que sí que conseguiron cota de anchoa no Cantábrico Noroeste uníronse a asociacións. E agora resulta que din que se van a sacar e quedarse nas cofradías. E sabedes por qué? Pois porque agora como a cuota, se non se volve a mirar para poñela en outras condicións, eles quedense ca cota que teñen, que lle puxeron agora en propiedade, e cando a terminan, siguen pescando das cofradías. Que miren ben o que fan, e que se deixen de andar, iba a decir unha barbaridade, que se deixen de andar tanto de salta en barca, e máis con asesores, que vayan cambiando os asesores. Xa que lamenta que as confrarías non estean funcionando ben. Para nada, e non son vos asesores. E os representantes das asociacións de produtores pasa o mismo. Aquí está todo o mundo facendo, eles non se dan de conta que os queren engañar. Que non hai nadie que fale na televisión, non hai nadie que este representando. Por que non se fan as xuntanzas que había das cofradías, de todos os socios das cofradías e de todos os armadores? Pérez sinala que é importante facelo para tratar esta cuestión, xa que sostén que é preciso cambialo. Porque o hai que cambiar. E agora a ver que fan. Pídolle ao Goberno Central, pero primeiro pídolle a nosa Consellería de Pesca que o acuerdo foi para o ano pasado, ou para este ano, quero dicir, e que para o ano que ven, se agora están en Burela ou onde están tratando a pesca, que digan que pasou, se o reparto foi xusto, se a pesquería foi boa para todos por un igual, e se xa non se van a tomar medidas para dar peixe, para que poida pescar todo o mundo. Uns que o teñan en propiedade e os outros que non teñan nada en propiedade. Así considera que o reparto sería máis xusto.